xeólogos do petróleo. As súas viaxes a Groenlandia o botaron tolo, señor Bergener. Que probas pode aportar para convencernos que os continentes navegaban como balsas e que a Terra non fose sempre como na actualidade? Pois tive a idea de observar un mapa mundi, e non é certo que se acercamos ás costas de América e África do Sur encaixan como dúas pezas de crebacabezas. O sea que vostedes, se pensan, pensan que en algún momento esos continentes estiveron unidos? Sí, fai 30 millóns de anos existiu un supercontinente ao que chamei Panxa, e cada naco foi se dividindo hasta formar os actuais continentes. Teño varias probas que confirman a miña teoría. Como me explica vostede que os paleontólogos atoparan fósiles de mesosaurio, que é un reptil que non sabía nadar, en Brasil, en África do Sur? Como cruzou o océano se non sabía nadar? Tamén se atoparon fósiles de un fieito en Australia e en África. Como puido esa planta pasearse por medio planeta? Seamos serios, la realidad es muy sencilla. Sabemos que nuestro planeta se enfría lentamente desde 5 millones de años debido a el helio que se contrae y se derrumba como una mata bella. Esa es la origen de nuestros continentes, de nuestros océanos y nuestras montañas. Esa es la única verdad científica. Todo lo demás no es más que pamplinas. Si a Terra fora como unha manzá enrugada, deberíamos atopar esas enrugas por algunha parte. Como me explicaría vostede que en algúns sitios haya cadeas montañosas e noutros inmensas chairas? Por que penso que a deriva continental pode explicar mellor o relieve da Terra? Na actualidade, a idea da deriva dos continentes é aceptada por todos os científicos. Dende 1960, diferentes descubrimentos confirmaron a formación dos océanos. Este gigantesco movimento non só prova a deriva dos continentes, senón tamén a orixe dos sismos, dos volcáns, das cadeas montañosas, etcétera.